Boas tardes a todos, grazas pola súa atención. Comparezo, como o facemos habitualmente, para darlles conta do resumo da situación asistencial en Galicia en relación coa pandemia do coronavirus e seguirlles a informar coa maior transparencia e coa maior inmediatez posible das medidas que estamos a tomar. Comezo, como digo, co resumo da situación neste momento. Temos datos pechados dende a primeira hora do día de hoxe. Concretamente, o número de casos activos, é dicir, casos diagnosticados en Galicia, ascende a 1.521 casos. Número de personas que están en UCI, 68 pacientes. Número de personas que están en hospitalización, 393 pacientes. A domicilio, 1.060 pacientes. En términos porcentuais, isto significa que o número de personas activas, é dicir, diagnosticadas, creceu dende o día de onte un 20,8%, 262 personas máis. O número de personas pacientes en UCI creceu un 33%, concretamente 17 personas máis, que totalizan a 68. Número de personas en planta de hospitalización creceu un 22,8%, 73 novos pacientes en hospitalización, o que totaliza 393, e no que se refire a domicilio creceron 172 personas que siguen no seu domicilio, o que supón un 19,37% de crecemento e o que totaliza o total de personas en domicilios de 1.060. Número de altas, 25 altas, e lamentamos o falecemento de 21 personas. A última víctima mortal foi esta mañá en Burela, no Concello de Burela. Por suposto que queremos transmitir o pesar, en primer lugar, ás 21 familias das personas que falleceron. Tamén, por suposto, mandar un mensaxe a todas as persoas que están diagnosticadas, é dicir, a todas as persoas que deron positivo nos test. Eso significa que sabemos o que pasa, sabemos o que lles pasa, e, en consecuencia, dar positivo nun test non é máis que unha sensación de estar diagnosticado. Un mensaxe de ánimo para todas as persoas que están hospitalizadas, por suposto. Por que? Porque están nas mellores mans posibles e tamén un mensaxe de esperanza a todas as persoas que están en cuarentena, que estamos confinadas nos nosos lugares de traballo ou nos nosos lugares familiares. É duro comenzar, sin ninguna dúbida, as roldas de prensa con esta información, pero esta é a situación na que estamos. Lamentablemente, vamos a seguir facendo moitas máis comparecencias para describir a situación asistencial que vive Galicia como consecuencia da pandemia. Pero tamén me gustaría subliñar que hai boas novas, así hai pois algunha pizca de esperanza e, de feito, pois xa temos a primeira persona que lle foi detectado o virus en Galicia, tamén a primeira persona que saliu da unidade de cuidados intensivos, concretamente na unidade de cuidados intensivos do Hospital Público Universitario da Coruña. E a miña felicitación e agradecemento para este hospital, pola razón de que é o hospital con máis presión, con máis diagnosticados, con máis hospitalizados e con máis pacientes en UCI. Por conseguinte, queremos, en nome de todo o Servicio Galego de Saúde e en nome de toda a sanidade de Galicia, pois felicitar a este persoal do Hospital da Coruña e, por suposto, tamén extender esta felicitación xa en nome do pobo de Galicia a todos os profesionais do Servicio Galego de Saúde, a todos os profesionais da sanidade en conxunto en Galicia. Galicia, en este momento, unha das comunidades autónomas que está nunha situación lixeiramente menos mala que a maioría das comunidades autónomas. Oxalá a anticipación que adoptamos en Galicia, sobre todo o traballo dos profesionais sanitarios e sociosanitarios e tamén a responsabilidade de todos os galegos que están confinados nas súas casas, sigamos nunha situación un pouco menos mala. Pero o certo e verdad é que non podemos descartar que nos vayamos nas próximas semanas a unha situación peor Que a situación actual. Por conseguinte, lo que tenemos es que trasladarle a todos ustedes que, aún estando en una situación relativamente menos mala, no significa que en las próximas semanas pues nos situemos en la media de comunidades autónomas, incluso en semanas posteriores estemos por encima de la media, porque la ola epidemiológica va variando en función de cada territorio. Lamentablemente, como era previsible, se sigue a incrementar la curva de contagios. Esto significa que cuantos más test diagnósticos hagamos, cuantas más personas tengamos diagnosticadas, más posibilidades hay de detectar los positivos. Y eso, que no es malo de por sí, al contrario, nos parece que es una propuesta preventiva, nos hace en todo caso estar preparados para peores momentos que, como les decía anteriormente, están por llegar. En primer lugar, es preciso contar con medios humanos y materiales necesarios. Esto es la prioridad una y básica de toda España, de todos los servicios de salud. Desde Galicia estamos tratando de conseguir material para el sistema de salud y para esos profesionales que día a día deben de enfrentar directamente y poner en riesgo su salud para cuidar la salud de los demás. Son profesionales sanitarios en primer lugar, pero también profesionales sociosanitarios, son fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, es personal de emergencias, en definitiva, son todos aquellos que nos están cuidando. Y aquellos que nos están cuidando son justamente aquellos que tienen más riesgo de padecer contagios. Por eso, desde la Xunta estamos trabajando para intentar conseguir material necesario en paralelo, entiendo, con las gestiones que sigue haciendo el Gobierno de la Nación para intentar proveer de material a toda España. No les oculto que esto no es nada fácil. Estamos ante un mercado mundial con una demanda enorme en el que hay una potentísima presión, en primer lugar, de las grandes potencias del mundo, que están comprando material, en segundo lugar, también de las potencias europeas, que también están intentando, a veces ante los mismos proveedores, conseguir material para sus naciones y, por supuesto, también para un servicio de salud. No es fácil competir no solamente con las potencias mundiales y las potencias europeas, sino también competir, entre comillas, en el ámbito de la coordinación con el propio gobierno central nuestro, con el propio gobierno de España, que sigue teniendo el interés y la responsabilidad de intentar mantener y asegurar el material necesario para todos los españoles. No obstante, en un mercado en esta situación creemos que es muy importante la presión que podamos ejercer desde el Gobierno de la Nación. Galicia tiene 2.700.000 habitantes, España, el conjunto de España tiene 47 millones de habitantes. Por consecuencia, es más fácil competir con Alemania, con Francia o con Italia, por hablar de la Unión Europea, para poder conseguir material en los mercados y ante proveedores a veces coincidentes. Se trata, pues, de coordinarnos, de seguir coordinándonos, de seguir sumando apoyos, es decir, de estar preparados. De estar preparados en definitiva, y para eso es fundamental la unidad, la anticipación, la participación y la información leal y la coordinación entre todos. Ayer mismo me volví a reunir a través de videoconferencia durante toda la tarde con el Comité Clínico de Gestión de la Pandemia y quedaron cerradas y actualizadas y ampliados los protocolos clínicos para el personal sanitario, para el personal sociosanitario que está trabajando en Galicia de forma continuada. En este sentido, después de conocer, en algunos casos, protocolos publicados en el Boletín Oficial del Estado, en otros, protocolos propios de los servicios de salud, quedaron cerrados distintos protocolos clínicos. El protocolo clínico de alta hospitalaria, que no es el protocolo de alta desde el punto de vista de enfermedad, sino que simplemente cuando un hospital puede dar el alta a un paciente, probablemente con seguimiento en su domicilio y con confinamiento en su domicilio, pero automáticamente se puede ya disponer de su cama. También el protocolo de alta en UCI, protocolos para pasar de la UCI a planta, protocolo de salud mental y de atención psicológica para todos los profesionales del sistema sanitario, protocolo de emergencias y urgencias y protocolo de residencias. de tercera edad, residencias sociosanitarias y centros de discapacidad con internamiento. En cuanto al penúltimo de los relatados, me refiero al protocolo de emergencias y urgencias, tenemos definidas cuatro fases que activamos según la gravedad, determinadas por la presión asistencial, por la ocupación hospitalaria y por la ocupación de camas de UCI. En este sentido, tenemos además definidas unas actuaciones de urgencia que habría que tomar en el caso de un incremento exponencial de la ocupación hospitalaria y, en consecuencia, posteriormente, de la ocupación de las unidades de cuidados intensivos, de las unidades de reanimación. Incluso está previsto la utilización de quirófanos para convertirlos en unidades de reanimación o en unidades de cuidados intensivos. Tenemos una previsión del número total de camas que se exigiría en Galicia para tratar solo a las personas afectadas por la pandemia. Pensamos que podríamos tratar diariamente en el pico de la mayor presión asistencial y serían necesarias 4.000 camas durante varios días, probablemente durante más de una semana, 4.000 camas destinadas exclusivamente a tratar la pandemia. El total de aforos del Servicio Gallego de Salud son de 6.200 camas, el total del Servicio Gallego de Salud en todos los hospitales comarcales y hospitales de las ciudades. 4.000 de esas camas necesitaríamos exclusivamente para tratar a pacientes con coronavirus y, por consiguiente, tenemos establecido dentro de ese protocolo de urgencias y emergencias cómo debemos de hacer en cada uno de los hospitales y, en su caso, cómo debemos de conseguir medios adicionales en algunas áreas de salud. Finalmente, quisiera abordar el protocolo de actuación en el caso de residencias de tercera edad y residencias de discapacidad. No les oculto que esta es una de las prioridades, lo ha sido desde el primer momento, lo lleva siendo desde el minuto uno, desde que activamos la situación de emergencia en la comunidad autónoma y después desde que el Gobierno central activó la situación de alarma. Y, como recordarán, en las ruedas de prensa, en las dos ruedas de prensa posteriores a la conferencia de presidentes, les relaté que para Galicia y también ya para todas las comunidades autónomas, una de las prioridades y uno de los focos de mayor dificultad asistencial son y siguen siendo todas las residencias de mayores y las residencias de discapacitados. Como digo, desde el minuto uno pusimos en marcha medidas para evitar contagios, ustedes lo recordarán. Limitamos ya desde la declaración de emergencia sanitaria, restringimos el número de visitas a nuestros mayores en las residencias. Posteriormente tuvimos que suspender todas las visitas por entender que para proteger al mayor y para proteger al familiar lo mejor era el aislamiento. Se suspendieron los nuevos ingresos en residencias, salvo los derivados por las autoridades sanitarias, y suspendimos, recordarán, desde el primer instante de la declaración de emergencia por parte de la comunidad autónoma, la actividad en todos los centros sociocomunitarios y en los centros de día. Y yo le agradezco al personal de los centros sociocomunitarios y a los centros de día, el personal sobre todo con alguna vertiente asistencial, auxiliares de clínica, que estén siendo llamadas y estén acudiendo ahora para tratar a estos mayores en las residencias de tercera edad, aunque su destino inicial hubiesen sido centros de día y no residencias de tercera edad. Desgraciadamente, como también está sucediendo fuera de las residencias, dentro de ellas se producen y se registran contagios, como está ocurriendo fuera de las residencias sanitarias, en las casas o en los lugares asistenciales o hospitalarios, se producen contagios en las residencias de tercera edad. Y sin duda, pues estos contagios irán aumentando en los próximos días, dado que hay riesgo, una vez detectado un contagio, de que se pueda expander. El pasado domingo, el vicepresidente de Asuntos Sociales del Gobierno anunciaba mediante una instrucción que podía intervenir en todas las residencias la UME, en el caso de que se fuese necesaria activarla. Bueno, posteriormente el Gobierno sacó nuevas instrucciones en el Boletín Oficial del Estado. Quedó claro que la UME solamente valía para o podía utilizarse para la desinfección de las residencias. Yo le quiero agradecer la labor de la UME, por supuesto, pero lo cierto y verdad es que una vez que ya tenemos nuevos protocolos y nuevas decisiones, ya se clarifica los principales problemas de confusión que se iniciaron o que empezamos a tener cuando se dicta en el Boletín Oficial del Estado cómo funcionaría la UME en el caso de contagios en residencias. Aclarado que la UME tiene la responsabilidad de la desinfección y que la responsabilidad interna, interior, se le encomienda a las comunidades autónomas, cosa que no teníamos, al menos en las residencias privadas, pues lógicamente nuestra obligación es intentar, con los medios que tenemos, activar un protocolo de relación entre las autoridades sociosanitarias y los profesionales sanitarios de cómo podemos cuidar a nuestros mayores y cómo podemos hacer, en definitiva, para parar los contagios ya detectados. En primer lugar, quiero decirles en lo que se refiere a material: estamos haciendo llegar material a las residencias de tercera edad y a los centros de discapacidad. Concretamente, Galicia ha dispensado, ha remitido a los centros sociales 59.000 mascarillas, 1.000 soluciones hidroalcohólicas y 28.000 guantes. Esto es hasta el día de hoy. En el caso de residencias privadas, quiero recordarles que deberían, y tienen su obligación, de comprar el material. Son materiales como compran otras instituciones que están dentro de los servicios esenciales. Es verdad que a veces hay residencias privadas que no tenían acopio o que teniendo acopio lo han utilizado. Bueno, en este caso, siempre que se motive, vamos a intentar asegurar desde el Servicio Gallego de Salud pues las mascarillas y el material que podamos ponerlo a disposición también de las residencias privadas de mayores que existen en Galicia. En segundo lugar, todas las residencias privadas pasarán a ser a partir de hoy residencias tuteladas, es decir, residencias bajo el seguimiento de las autoridades sanitarias. En este punto me gustaría llamar la atención a la responsabilidad de los gestores de las residencias privadas. Los gestores de las residencias privadas siguen siendo responsables del mantenimiento, de la adecuación y del funcionamiento de las propias residencias. Tienen que seguir al frente de las mismas y su objetivo es intentar por todos los medios conseguir el personal que necesitan para seguir funcionando. Estas tienen que seguir funcionando conforme a los protocolos que ya venían siendo utilizados y a los protocolos que hemos aprobado y también a las últimas instrucciones dictadas en el Boletín Oficial del Estado por las autoridades competentes del Gobierno central. Por consiguiente, insisto, los titulares de residencias privadas tienen responsabilidad en el mantenimiento, en la organización y en el protocolo que se exige en estos momentos y en estos tiempos de pandemia. Y por eso, de la misma forma que hay otros servicios esenciales cuyos responsables han de mantenerlos abiertos y activos, se lo recuerdo también a todos los titulares de residencias de internamiento de mayores y de discapacidad que existen en Galicia. En tercer lugar, en el ámbito de las residencias, el Gobierno ha tomado la decisión de habilitar dos residencias integradas. Se entiende por residencia integrada aquellas que son utilizadas por personas mayores, usuarios de residencias y que den positivos en el coronavirus. En este caso, el Gobierno gallego ha activado dos centros para concentrar el riesgo y para que se puedan tratar de una forma más medicalizada, de una forma más sanitaria, a todos los nuestros mayores que han dado positivo en el test y que por características sanitarias y por su historia clínica parece razonable llevarlos a estas residencias para que tengan un cuidado un poco más directo por responsables sanitarios. Estos centros tendrán un control más intenso, un control sanitario más intensivo y, por lo tanto, vamos a tomar la decisión de ir trasladando paulatinamente a personas con patologías complejas. y positivos a estas dos residencias que venimos a denominar residencias integradas. Para la provincia de Pontevedra y Ourense, la residencia integrada será el centro nuevo, titularidad de la Fundación San Rosendo, ubicada en el concello de Baños de Molgas, con 93 plazas en la provincia de Ourense. Y para la provincia de Coruña y Lugo será la residencia de mayores Porta do Camiño, 84 plazas da Xunta de Galicia en el Concello de Santiago de Compostela. Esta residencia Porta do Camiño actualmente está utilizada por usuarios válidos y lo que vamos a hacer es trasladar todos los usuarios válidos a un hotel, concretamente el Hotel Congreso en el Ayuntamiento de Teo, y posteriormente desinfectaremos esta residencia y iremos asumiendo en la residencia que queda vacía pues las personas mayores con el test ya efectuado y con un diagnóstico de positivo. En función de las necesidades asistenciales que vayamos detectando en los próximos días o semanas, podremos habilitar nuevas residencias integradas, es decir, residencias que están más tuteladas por las autoridades sanitarias. Quero significar que, con independencia de que esteamos ante situacións de residencias tuteladas, é dicir, residencias privadas que non revistan especial gravedade polo número de pacientes contaxiados, como as residencias integradas, residencias, estas dúas as que acabo de referir, que todos os seus internos están co virus xa confirmado, cada vez que sexa necesario, polo agravamento do paciente, por suposto serán evacuados a hospitales donde serán tratados e hospitalizados. En calquera caso, quero facer un chamamento á tranquilidade e quero mandar unha mensaxe de confianza aos usuarios das residencias e tamén ás súas familias. Todos temos visto noticias estos días e algunhas declaracións que preocupan. Por suposto, nos apoiamos que se actúe ahora, que se actúe antes e que se actúe despois contra calquer tipo de centro que non teña as condicións adecuadas. Desde a Xunta estaremos e seguiremos vigilantes ante calquer centro para que non se produza situacións anómalas e que no caso de que houbera algunha situación anómala, evidentemente a denunciaríamos. Pero me gustaría trasladar unha mensaxe de confianza en primer lugar nos profesionais das residencias e dos centros de discapacidade. Por suposto, a esos profesionais que veñen cuidando aos maiores de forma ininterrumpida, que veñen cuidando aos discapacitados de forma continuada, e tamén mandar un mensaxe, por conseguinte, aos usuarios e os familiares dos propios usuarios das residencias. Creo que sería profundamente injusto que os profesionais das residencias, dos servicios sociais, que os profesionais da discapacidade empezásemos a xeneralizar a súa falta de responsabilidade. Isto non sería xusto, sería alarmista. O único que produciría sería un mensaxe de intranquilidade absolutamente irresponsable e innecesario. Os profesionais das residencias están facendo un bo traballo. O estiveron facendo durante moito tempo. O están facendo ademais con maior intensidade dado que agora teñen que tratar un virus que nin siquera os grandes profesionais da sanidade están habilitados, nin a industria farmacéutica, nin a industria diagnóstica están habilitados en todo o mundo para tratar con normalidade un virus descoñecido. Por conseguinte, os maiores e as persoas con discapacidade siguen en boas mans e calquera cuestión que advertíramos, calquera anomalía que detectáramos, por suposto que seremos os primeiros en actuar. Estamos informando a Fiscalía cada vez que se nos require e estamos informando coa maior celeridade posible. En estas residencias se aloxan personas moi vulnerables. Se aloxan as personas moitas veces con demencias, personas con moitísima idade, personas que necesitan asistencia permanente para o seu aseo persoal, para poder nutrirse. En definitiva, son personas de extraordinaria vulnerabilidade. Por lo tanto, as cifras crecerán, como están crecendo fora das residencias. E, por conseguinte, pedimos, en primer lugar, rigor para xestionar as dificultades engadidas das residencias de maiores e das residencias de discapacidade, pero tamén confianza nos profesionais que levan cuidando e siguen cuidando a todos estes usuarios. A información que temos desde o punto de vista de residencias, cos datos que temos actualmente, das 22.400 usuarios de residencias, temos 57 personas que deron positivo, é dicir, que teñen o virus. Insisto, de 22.400 usuarios, 57 personas. Sabemos que hai outras personas que se lles fixo a proba e que nas próximas horas ou días conoceremos con exactitude o número de usuarios que dan positivo. Pero quero remarcalo, 22.400 usuarios, 57 positivos, dá unha imaxen do problema. De 291 residencias totales, 223 de maiores e 68 de discapacidade, en 8 residencias de maiores temos detectado casos de 291. 223 maiores, 68 de discapacidade. Desas 223 de maiores, en 8 temos detectado casos. Por suposto, como fora e dentro das residencias, todos estes casos están intentando ser tutelados, insisto, polas autoridades sanitarias. E por outra parte hai un contacto permanente con todas as residencias de maiores e estas teñen a obligación de reportarnos dúas veces ao día todo o que ali está sucedendo dende o punto de vista da pandemia. En aqueles centros onde hai máis incidencia, tamén estamos actuando con maior intensidade. De aí o protocolo, insisto, que aprobamos no día de onte e que trai causa dos protocolos aprobados, dous deles con anterioridade. O protocolo do día de onte xa incorpora o último protocolo aprobado e publicado no Boletín Oficial do Estado. Por lo tanto, digamos que o protocolo que concreta e estipula todo o que os clínicos nos sinalan, así como todo o que o Goberno Central, no exercicio das súas competencias de estado de alarma, establece e impón. Hai que redobrar as atencións e os esforzos para cuidar os nosos maiores, insisto, e quero facer un agradecemento especial, e finalizo, a todos aqueles profesionais que cada día se encargan nas residencias de velar polo seu benestar, que persistan, que non abandonen a súa laboura, que son profesionais sociosanitarios e profesionais que necesitamos, igual que os profesionais sanitarios, tanto de atención primaria como dos puntos de atención continuada como dos hospitais. A todos os maiores que están nas súas casas e nas súas residencias, tamén lle quero agradecer que sigan extremando as precaucións para non contaxiarse. E a todos os que están nas súas casas respetando o confinamento, que moitas veces é moi duro, que pensen que é moitísimo máis duro estar en urxencias dun hospital, estar nunha planta de hospitalización ou estar ingresado nunha UCI. Por conseguinte, cando teñan debilidades, caigan na melancolía por estar confinados nas súas casas, que pensen que podía ocurrir se en vez de estar confinados estuveran realmente afectada a súa saúde, e sobre todo que pensen nos profesionais que non poden estar na súa casa e que teñen que estar traballando 24 horas nos hospitais, e nos puntos de atención continuada e tamén nas residencias de maiores. En definitiva, xa saben, sigan cuidándose, seguirán cuidando os que máis queren e seguirán cuidándose vostedes mesmos, que é a principal obriga hoxe de calquer galego, de calquera galega, que son todos os galegos e galegas que vivimos na comunidade autónoma. Moitas grazas, como sempre, e quedo a súa disposición. Se hai preguntas. Sí. Cadena Ser, la semana pasada avanzó que esta semana se comprarían 8 millones de mascarillas y 132, 134 ventiladores mecánicos. Pregunta si ha llegado ya parte de ese material y si podría especificar cuál. Por otra parte, dice que sindicatos y personal de residencias hablan de caos en los centros que dependen de política social y del consorcio, que piden más medios y que se realicen pruebas. Si es consciente de esta situación que describen los trabajadores. En primer lugar, sobre o número de material que estamos comprando, os datos que din o pasado Na última rolda de prensa, son datos que se manteñen. Seguimos comprando material. En este momento, pois, temos as compras moito máis consolidadas das que as tiñamos o pasado domingo. O número de mascarillas e outro material sanitario o vamos a dar non cando o compramos, senón cando o recepcionamos. O número de compras se sitúa nos datos que din outro día, probablemente en algunhas cousas a maiores. O número de mascarillas ampliamos por razóns evidentes. Esperamos que os primeiros entregas vía aérea se produzan este fin de semana, conforme o previsto que tiñamos inicialmente. Neste momento temos xa confirmada a finalización e fabricación de bastante material, sobre todo de mascarillas. Agora queda pasar da fábrica a aeroporto, de aeroporto a carga, de carga a slot, de slot a voo dende China basicamente ata os aeroportos españois, dende aí pasar a aduanas e evacualo en camións ao centro da plataforma logística do Servicio Galego de Saúde. Entendemos que o material nos vai a chegar entre o sábado e o domingo de China e, a partir de aí, se non hai problemas en aduanas, empezaremos xa a través de camión a trasladalas a Santiago, que é o centro de plataforma logística. Sobre a situación das residencias, intentei na rolda de prensa explicar cal é a situación das residencias. Situación das residencias en Galicia, que temos neste momento confirmados o número de casos positivos, teóricamente, insisto, con data de onte, menos de 60 usuarios, e temos oito residencias de casi 300 residencias con positivos. Evidente, e así o digo, que isto será incrementándose nos próximos días. Como se incrementa o número de activos todos os días, aínda que non estén en residencias. De onte a hoxe, o número de personas con positivo, sin contar o número de residencias, se incrementou en 262 e estamos en 1521. Por conseguinte, o que parece razonable que nas residencias tamén teñamos ese risco. Vamos, insisto, a seguir traballando cos protocolos e con dúas decisións importantes. Primeiro, creamos dúas residencias integradas. Eso quere decir que están medicalizadas o máximo dentro do que é un centro sociosanitario con contagio, que son unha en Ourense, Baños de Molgas, e outra en Santiago, tanto para a provincia de Ourense e Pontevedra, no primeiro caso, como na provincia de Coruña e Lugo, no segundo caso. Nestas residencias de Celanova, neste momento estamos iniciando, por exemplo, o traslado de personas que estaban infectadas a esta nova residencia de Baños de Molgas, donde os espera personal para cuidalos e tamén personal médico de enfermería para facer o seguimento dos contaxios. E tamén e seguiremos evacuando das provincias de Ourense e Pontevedra hacia a residencia de Baños de Molgas. E en Santiago vamos a iniciar o traslado da residencia hacia o hotel que acabo de referir, Hotel Congreso, para posteriormente esa residencia que queda vacía adicala a máis personas maiores que den positivo no contagio. Isto é o protocolo e ademais o resto de residencias lóxicamente adquiren a denominación de residencias tuteladas, es decir, que teñen unha relación como mínimo de dúas veces o día, dar conta da súa situación e, en base á súa situación de contaxios, pois activar o personal sanitario necesario para pasar visita e facer o seguimento das persoas contaxiadas ailladas. Que duda cabe que no protocolo tamén se establece dunha forma moi clara que hai que facer no caso de que dé un contaxio ou no caso de que este contaxiado sin síntomas ou no caso de que este con síntomas sin todavía ter realizada a proba. O protocolo, como digo, é moi extenso, moi preciso e creo que está bastante ben construído. Sí, sobre residencias e concretamente sobre Celanova tamén, el diario.es pregúntase por que non interviu antes a Xunta se tiña constancia da situación desde o pasado xoves e a que se refire cando fala de problemas de confusión en canto a hora de intervir e de actuar. E despois tamén pregunta pola propietaria, entre outros, do Residencia de Rosaleda, que pide aos traballadores que collan vacacións para reducir costes. Si se comproba que as residencias están a despedir persoal médico, si se replantexarían concertos con estas empresas. En primeiro lugar, Non teño ningunha información de ese centro privado. Dende logo, se houbera algunha información, estamos a disposición, tanto a Inspección Médica como a Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria. Por conseguinte, calquer tipo de conducta que se poda considerar vai en contra do estado de emerxencia decretado pola Xunta de Galicia ou do estado de alarma decretado polo Goberno Central se debe de poñer en coñecemento das autoridades sanitarias. En relación coa residencia de Celanova, o de menos foi o que ocurriu o domingo 11, ás 11 horas 35 minutos, cando a vicepresidenta de Asuntos Sociais pide, a través de un procedimento que o teño a disposición dos medios de comunicación, que podamos inmediatamente pedir asistencia da subdelegación e da delegación do goberno para que se active a UME. E a UME pois deberá de acudir de forma inmediata a unidade de militar de emerxencias ás residencias. Eso era o que se recibiu ese mesmo día, e ese mesmo día se solicitou á delegación do goberno a intervención urxente da UME de acordo co propio tuit que emite a vicepresidencia de Derechos Sociales e Axenda 2030. Isto foi o que ocurriu naquela noite referida ao domingo. Efectivamente, acudiu a UME, pero a UME solamente acudía con labores de desinfección. A partir de aí, o que intentamos foi aclarar exactamente cal é a competencia de cada quen, toda vez que as residencias privadas pois son residencias que teñen unha responsabilidade dos seus donos da súa xestión. Considerando que en Celanova había esta residencia, unha residencia que tiña fórmula de fundación, e considerando a idade dos patronatos, do patronos da fundación, pois automáticamente empezamos a tutelar esa residencia, fixemos as probas, e hoxe mesmo estamos xa derivando os pacientes que teñen positivo, montando unha residencia en menos de 48 horas que estaba vacía, sin utilizarse, da Fundación San Rosendo, que non la cedeu para ubicar a estos maiores. Eu mesmo tiven unha conversa esta mañá co alcalde de Celanova, onde me amosou a súa absoluta disponibilidade e a súa absoluta colaboración, igual que lle amosei eu o alcalde de Celanova. E eu espero, insisto, que entre o día de hoxe, se non é posible todos, no día de mañá, todas as persoas contaxiadas vayan a esta nova residencia integrada. É certo que cando hai residencias pois con dificultades de xestión, porque pertencen a fundacións, os patronos da fundación pois son personas honorables, pero con escasa capacidade de xestión e escasa capacidade executiva, máis cando hai ordes do goberno central que posteriormente son perfeccionadas e son clarificadas, pero que inicialmente daban lugar a algunha confusión, eso é ao que me estou referindo. Insisto, sin entrar a calificar nin a clasificar ese tipo de ordes e ese tipo de instruccións iniciais que posteriormente se van aclarando e se van mellorando e perfeccionando. Sí, máis sobre residencias. Onda Cero pregunta se ten constancia de cantas persoas en Galicia retiraron os seus familiares das residencias de maiores. Europa Press, se tivo a Xunta algunha notificación da Fiscalía en relación a investigacións nalgúns destes centros de Galicia. Non teño constancia de personas que foran retiradas das residencias. Evidentemente, as personas que poden ser retiradas das residencias son aquelas personas que están ben e que son válidos. Por tanto, si un ten o seu pai, a súa nai, ou o seu avó, a súa avoa, está maior, pero está ben, está orientado, non ten ningún tipo de contagio, e o quere levar para a súa casa para cuidalo, pois non solamente nos parece ben, sino que llo agradecemos. No caso de que non quera que ese familiar válido, porque non poda atendelo ou porque teña dificultades para atendelo, que quede na residencia, pois pode seguir quedando na residencia. Non teño información agora, pero dá a sensación de que non que son ben poucos o número de personas que foron acollidas en fogares de familiares, probablemente pola dificultad dos propios familiares de poder atender como merecen as personas maiores válidas. A segunda pregunta cal era? Xa está, era da Fiscalía. Se tiña constancia. A Fiscalía, cada vez que se notifica, automáticamente nós Si é unha residencia pública, automáticamente contestamos, e se é unha residencia privada, pois intentamos derivar a esa residencia privada para obter información e cumplimentar o que a Fiscalía nos solicite coa maior celeridade posible, no entendemento de que estamos nun contexto en que neste momento que estamos tomando decisións e xestionando unha emerxencia, non unha situación de normalidade, nin siquiera unha situación de urxencia. Estamos xestionando unha situación de emerxencia sanitaria. E temos que todos os efectivos que temos están a disposición desa emerxencia sanitaria. Pero, por suposto, sempre que un fiscal require información, o que intentamos é cumplimentar a solicitude e información que a Fiscalía nos remite. El Correo Gallego: ¿cuántos sanitarios están infectados en Galicia? Y si comparte que la falta de material es una de las causas que están provocando esta situación. Evidentemente, a falta de material é unha consideración que puxemos en coñecemento do Goberno Central e dos medios de comunicación dende o primeiro instante. Porque sin material adecuado e suficiente, o que estamos é prexudicando, en primeiro lugar, os profesionais e, en segundo lugar, lóxicamente, non podemos tratar de forma axeitada os pacientes. Ese sigue sendo todavía, a data de hoxe, o principal problema que temos. E é que non temos material suficiente. Empezamos a ter material controlado, incluso prepagado, contratado, que temos a expectativa de que se ninguén o para poda estar en Galicia a partir do próximo fin de semana, a partir do próximo sábado ou domingo, pero hai tensións permanentes. A tensión de onte era que o número de test de extracción e de reactivos para poder seguir facendo as probas do coronavirus. Por tanto, estamos con dificultades permanentes no asunto de material. Podemos ter mascarillas suficientes, eu creo que sí, que as vamos a ter. Nos gustaría ter moitísimas máis batas, seguimos tendo dificultades coas batas. Penso que podemos ter guantes suficientes, sempre hai tensións, probablemente, pero en este momento temos dous temas de especial fincapé. Os test para a realización das probas, obxectivo número 1, e despois respiradores mecánicos, volumétricos, todo o que seguimos necesitando para seguir ampliando o número de camas de UCI. Isto é, en este momento, os dous temas máis importantes. Número de personal infectado ou en Galicia respecto ao total de personas infectadas, profesionais sanitarios, en Galicia estamos nun 9%, no conxunto de España está cerca do 12%. De aí a nosa insistencia en seguir intentando conseguir material. O número de profesionales con exactitude teño a porcentaxe, o número de profesionales con exactitude o podo trasladar despois da rolda de prensa. Si, volvendo á cuestión da Fiscalía, Faro quere aclarar se entón recibiron peticións dar información da Fiscalía sobre as residencias. Sí, estuvemos recibindo en servizos sociais solicitude de información. Claro que cando a Fiscalía está cumplindo co seu deber, a Fiscalía Xeral do Estado deu instruccións aos fiscales de cada xurisdicción, están cumplindo os fiscales en Galicia co deber que emana da instrucción da Fiscalía Xeral do Estado. E non deixa de ser cando menos difícil de poder cumplimentar todas as informacións que solicitan, porque unha das cousas que solicitan é si en todas as residencias hai material suficiente. O propio Estado non pode garantir o material suficiente que lle pide ás residencias da terceira idade. Non obstante, salvando esa disfunción, entendo que a Fiscalía o que está é actuando de acordo coa Fiscalía Xeral do Estado, está cumplindo co seu deber e nós intentamos que poda cumplir co seu deber dando toda a información e suplindo a falta de material garantido polo Goberno da Nación e intentando comprar dende cada servicio de saúde pois ese material que é a primeira dificultad que estamos tendo. todos os servicios de saúde de España. É certo, algúns con maior dificultade, porque o número de pacientes en hospitalización e en UCI, en porcentaxe de 100.000 habitantes, é moi superior ao número de pacientes en UCI e en hospitalización que temos de momento en Galicia. ABC pregunta qué motivos hay para el fuerte aumento de casos y si tiene que ver con la realización de los test desde los coches. Sin duda. Cuantos más test, más diagnóstico. Cuantas más personas testadas, más posibilidades tenemos de tener personas diagnosticadas con el virus. Por lo tanto, no nos ha de preocupar el número de personas que tenemos contagiadas en este momento. Sería mucho más fácil hacer menos test y tener menos contagios. Y, sin embargo, tener miles de personas que están contagiando a otras miles de personas y dentro de unas semanas emerger una enorme presión asistencial en urgencias, una enorme presión asistencial en las plantas de hospitalización y posteriormente en UCI. Por tanto, los países que realmente han gestionado la crisis con mayor éxito, probablemente, según la información que tengo, Corea es el país modelo en este momento, pues lo que hicieron fue un test generalizado a la población. ¿Para qué? Para tenerla diagnosticada, para saber realmente cuántos portadores de, entre comillas, enemigos, es decir, virus, tenemos que tratar. Cuantos más enemigos sepamos y cuantos más los tengamos localizados, me refiero a los virus, podremos dimensionar realmente el ejército de respuesta, es decir, los tratamientos y los protocolos activados. Sin duda, Galicia tiene más casos activados, pero sin embargo, el porcentaje de personas hospitalizadas y personas en UCI, en términos de 100.000 habitantes, es inferior a otras comunidades que porcentualmente tienen menos personas diagnosticadas y, sin embargo, tienen más personas en hospitalización y en UCI. Por lo tanto, vamos a seguir siempre que tengamos reactivos, y vuelvo a reiterar, los reactivos no se pueden improvisar y los servicios de salud estamos en este momento intentando comprar reactivos como podemos y, por lo tanto, es nuestro objeto de preocupación añadido a todos los demás. Antena 3 indica que Fernando Simón no descartó ayer en su comparecencia en rueda de prensa que se deriven enfermos por coronavirus a otras comunidades autónomas. A este respecto pregunta cómo vería esta situación. Yo creo que España es una nación y en consecuencia es una unidad. Antes de tomar decisiones de remitir pacientes a otras comunidades autónomas, estoy convencido que la autoridad sanitaria tendrá muy segura la curva epidemiológica de la comunidad autónoma de destino. Y por lo tanto, en el caso de que estemos ante esa situación, también estoy convencido que el Ministerio de Sanidad acreditará documentalmente la seguridad de remitir pacientes a una comunidad autónoma, no para que se produzca un colapso de esa comunidad autónoma, sino para hacer las cosas con coordinación y con capacidad de absorción de esos pacientes. En este momento hay comunidades autónomas que están en el pico y desde aquí pues le mandamos no solamente un abrazo, sino nuestra mayor de las solidaridades a una de las comunidades que lo está pasando peor, que es la Comunidad de Madrid. También hay otras comunidades con una prevalencia, un contagio de cada 100.000 muy potente, como puede ser el caso de La Rioja, Navarra. Pero le digo que yo le he pedido al Gobierno central la curva epidemiológica, es decir, en qué semana o en qué semanas se va a producir el pico que está padeciendo Madrid en Galicia. De momento no tenemos esa información y por consiguiente no debe de haber ninguna decisión sanitaria que no respete la previsión de número de casos que se van a producir seguro en las comunidades autónomas que aún no hemos llegado al número de casos de otras comunidades autónomas. Por consiguiente, insisto, el Sistema Nacional de Salud funciona, es un único sistema, pero las decisiones tan comprometidas como esta necesitan apoyos epidemiológicos muy serios, muy profundos y muy clarificadores para no cometer errores. Respecto a ese pico, Galicia Confidencial di que, como se espera que sexa nas vindeiras semanas e xa hai moito personal contaxiado, si hai a posibilidade de que haxa carencia de persoal sanitario para afrontar eses picos, como acontece noutras autonomías. E despois, por outra banda, indica que hai alcaldes que están a denunciar que siguen chegando persoas de outras autonomías máis afectadas. Se ten a Xunta constancia destes desplazamentos. Evidentemente, o persoal é a clave, xunto co material, de todo o que podemos facer. Si non temos material, o persoal non pode traballar. Pero si temos material e non temos persoal, o material será unha sustancia inerte desde o punto de vista asistencial. Por conseguinte, claro que estamos preocupados polo contaxio dos profesionais e por eso é necesario contar cos equipos completos. O que fixemos dentro dos protocolos que acabo de referir é tamén consensuar un protocolo de todos os servicios de medicina preventiva dos hospitais de Galicia, para que concreten en que casos é necesaria unha mascarilla quirúrgica, en que casos non é necesaria esa mascarilla, en que casos non basta con esa mascarilla, senón que se necesita unha mascarilla especial cunhos filtros moi superiores á mascarilla quirúrxica convencional, en que casos é necesario un vestimenta completa, incluído gafa, gorro, bata, todo eso se está intentando facer de acordo cos criterios dos servicios de medicina preventiva. Tamén, a través dos medios de comunicación, diariamente intentamos informar á población de que en que casos é necesario utilizar unha máscara, unha mascarilla na súa casa. Todo aquilo que compramos para casa queda fora do mercado sanitario. Por lo tanto, solamente os enfermos, os que están diagnosticados, deben de utilizar a mascarilla na casa. As persoas que non están enfermas, que non están co virus, de acordo coa información que publicamos nos medios de comunicación visada pola Dirección Xeral de Saúde Pública, non necesitan utilizar mascarilla. Utilizar un guante, me remito a esa información publicada, si posteriormente utilizar un guante se toca en zonas máis húmedas da cara, pois é como se tocase coa súa man. Incluso máis, probablemente máis infectado o guante, porque pensamos que co guante non vamos a ter ningún problema. Por conseguinte, todas aquelas pautas de utilización de mascarillas, de guantes, de todo tipo de material sanitario está protocolizado e aprobado polos propios profesionais sanitarios, medicina preventiva, e tamén, desde o punto de vista dos ciudadanos, está nos medios de comunicación. Isto era en relación co persoal. Había unha segunda pregunta. Ah, sí, a dos alcaldes que están a denunciar que chegaban persoas de outras comunidades máis afectadas. Bueno, é certo que nos tuvemos coñecemento de que os avións que están chegando a Galicia pois traen pasaxeiros de outras comunidades autónomas. Eu pido pois que se concrete realmente si eso cumple ou incumple o decreto de alarma. Porque, como se sabe, en Galicia solamente poden vir aquelas persoas que están habitualmente domiciliadas e vivindo en Galicia. E no resto se teñen que quedar nas súas comunidades de orixen. Eso é fundamental. O control de aeroportos é un control fundamental que lle corresponde en exclusiva ao titular dos aeroportos, que é o Goberno Central. Entendo que eso se debe de controlar con maior intensidade, porque efectivamente temos coñecemento, en algúns casos, de personas que veñen de outras comunidades autónomas e que non está claro que se acredite unha por unha que son personas que residen en Galicia e, polo tanto, que de acordo co decreto do estado de alarma lle corresponde poder volver ao seu fogar. Última pregunta, El País consulta que opinión lle merece a destitución dunha xefa médica do Hospital de Vigo por criticar nas redes sociais a falta de medidas de protección aos sanitarios. Mire, eu, como se pode imaginar, non coñezo con exactitude cal foron os termos de esa decisión do equipo do Hospital de Vigo. Sí creo que temos un excelente equipo no Hospital Público de Vigo. En estos momentos é necesario que todos estemos a unha, se hai un fallo de confianza mutua entre o equipo e unha persona que ten unha responsabilidade especial nun servizo, pois que se resolva con dilixencia. Eu estou seguro que ambas partes podrán ter as súas razóns. O personal directivo que tomou a decisión de deixar sin efecto ese nomeamento da facultativa, e a facultativa que dixo o que creo que ela pensaba. Ahora ben, cando hai discrepancias, o lóxico é que cada personal fale e opine do seu servizo sanitario. Porque a discrepancia de unha persona do servicio de ciruxía plástica ou reparadora é unha discrepancia non contra os directivos do centro, senón contra o servicio de medicina preventiva. E, por tanto, cando hai discrepancias entre facultativos, pois a xerencia ten que actuar. E neste caso, ademais, nun caso de emerxencia, pois a xerencia debe de tomar decisións. Comprendo que estos son momentos de moita tensión, estou convencido que isto despois se falará e se buscará unha solución. Pero, insisto, a discrepancia non é de unha facultativa co equipo de dirección. A discrepancia é de unha facultativa de un servicio contra os criterios do servizo competente, que é o Servizo de Medicina Preventiva. E que lle corresponde legalmente ao Servizo de Medicina Preventiva establecer os mecanismos de preservación da saúde dos profesionais sanitarios. Si un servizo fora de medicina preventiva cuestiona ou critica o que fan os seus propios compañeiros, entendo que nun momento de extraordinaria tensión e dificultade, pois a xerencia tomou a decisión. Insisto, eu respeto o facultativo, a facultativa que neste caso é obxecto de esa decisión da xerencia, e respeto profundamente a xerencia, que me parece competente. E espero e desexo que cando se baixe este estado de tensión, pois as cousas se volvan a dialogar e se volva a unha situación de normalidade. Moi ben, pois moitísimas grazas, como sempre.